Ola a todas, ola a todos, benvidas, benvidos a un novo capítulo. Este xa é o capítulo 10. Bueno, esperamos que sexa un capítulo un pouco máis feliz despois do anterior. Realmente espero non equivocarme máis con tiradas nin nada porque, bueno, creo que xa chegou a verdade. Xa están aquí os pequeñajos co seu look diferente, que, bueno, basicamente é un peto e pouco máis. Nada, bueno, pois hoxe dentro dun pouco vai empezar o 1313. Que, bueno, solo quedan 2 aniños para que sexa a fame negra. Nada, pois tamén quería dicir que este capítulo 10 vai ser o último ata dentro de un mes, máis ou menos, porque venme unha época así un pouco de máis ocupación. A ver, bueno, pois non vou poder estar con eso. Estar con isto, digo. Entón, pois iso. Entón, este vai ser un pouquiño máis largo do normal. A ver como acaba. Porque, bueno, xa non digo nada. A ver, pois está aquí Breo. Imos empezar co día. Espera, pienso. A ver que trouxo este de cazar. Estos ovos. Nada, vale. Ui. Bueno, pois vendos, vale. Trouxo ardillas. Unha paloma. Un pato. E isto que era? E un pavo. Bueno, menos dá unha pedra. Vale. Estuve actualizando aquí no calendario os anos porque, o sea, o calendario ten estas semanas, despois esta cando chega aquí xa se está repetindo esta, entón teño que estar pendiente porque senón bueno, se me perdo e xa se me vai todo. Ten a diversión baixa e o máis fácil sería que fixeran un ñiqui-ñiqui, pero a verdade é que me dá medo, sabes? Non sei. Non podo poñerlle a fertilidade a 0. Pero, bueno, eu que sei. Pero se te dixen que te ducharas. Ai, de verdade, que pesadez, Por que está enfadado? Si destes de comer. Ai, a ver, ven aquí. No, telo que bañar e cambiarlle o pañal. Ai, por favor. Bueno, por lo menos agora déxeme bañalo. A ver, e isto que está facendo? Vale, pues vou coger a ropa e colgar en el tendedero. Veña. Mira, eu creo que non van ter máis bebés, Estou por... o sea, por facer que... Bueno, que teñan igual ñiqui-ñiqui si eso. Pero... sin que teñan bebés, o sea, en plan, poñerlle fertilidade ao 0 ou algo así. Porque, bueno, que de cada vez que se deitaron, quedou embarazada, tío. Os porcentajes xa non serviron para moito, verdad? Bueno, pois hoxe é o cumpleanos de Breo, xa pasaron uns días. De feito, mañán xa é o 1314, o cumpleanos de Adelaida.
Porque coidando de 4 criaturas destas, bueno, pois era un pouco aburrido para que viredes. Entón, pois decidín eso. Por que non se limpa? Bueno. Indo mal, de feito non sei se non cambiar porque non me fai as comidas que lle pido daqui, a verdade, entón non sei se facer aí un cambio. É que non sei se é... espera. Imos guardar isto no inventario. A ver si... Ai, mesmo. Porque non me deixa... A ver se me deixa facer este. Entón, é un pouco de... pois non me parece ben, basicamente, porque... se estou quedando sin os ingredientes e non estou facendo unha comida máis rica ni nada, sabes? Ves? Pois nada. Sigue facendo as sopas. Hebreo, vale. Dorme aquí, fillo. Non vais para arriba. Podemos mirar porque toca convertirse en adolescente. Que medo me dá, pero bueno, veña, va. Imos confiar, veña. Pois, el vai pasar a adolescente, entón, se quita un 7, non sobrevive. Venga, va. Bien. Que quitou? Un 11, vale, bien. Entón, cantos días son de adolescente? 28, pasa que 28 son bastantes. Seguro que lle vou poñer un pouco menos, rollo, non sei, 20 ou así. Vale, moi ben, pois o noso hebreo sobrevive. Bueno, imos esperar a que este un pouco mellor para... bueno, para cambialo a adolescente. Eu esta muller dixenlle que... vale, xa fixo de comer. Vale, pois veña, llamar a comer. Adolescencia. Eu non sei se... a ver que aspiración lle poñemos. Animal... ubicación... No. Ui. Cales son os da adolescencia? Enfocado en cumplir sus metas, pero que non vai ir á escola. Llama del drama. Fans de vivir a tope, ídolo admirado, no. En naturaleza, temos Ar del Anzuelo, botánico, campesino. Veña, o das plantas. E aquí poñolle... eu que sei. Pois fan del aire libre, por exemplo. E este pelazo? Ai, Dios. Ai, por favor. Bueno, a ver, veña. Vamos a facer un cambio de look. Bueno, pois aquí temos o noso hebreo.
O seu atuendo invernal, a verdad está moi delgado. Pero, bueno. Agora, polo menos, xa pode botar unha man cos irmáns. Estaba pensando que pode ir buscar un traballo ao pueblo. Que fai esta persona aquí calzoncillos? Bueno, que sei. Preséntate. Presentación respetuosa, veña. Vale, empeza o 1314, o cumpleanos de Adelaida. Dios, por fin, de verdad, non vai haber tanto bebé, Dios. Mira que non teño nada en contra dos bebés, pero me cago na leche. Vale, pois temos que tirar por isto, child, por neno. Nena, neste caso, entón se quita un 9 ou un 19, morre. Non lle dei a nada, Vale, a ver. Bien, vale, un 14, bien, entón pasa a ser nena. Estupendo. Neno eran 28 días tamén, non creo. Sí, bueno, a ver. Por aí 20. Vale. E que inspiración lle poño? Pues creatividade, veña. Solitaria. Vale. Teño que facer o seu pertinente cambio de look. Pois bueno, fago yo e agora veño. Está Adelaida, co seu cambio de look. Vai salir da escola. During school. Bueno, vale. Vai ir dormir. E a súa cama vai ser esta. A ver, asignar cama. Adelaida. Debería ir ao pueblo vale. A buscar moza. Pero bueno. A ver como facemos con eso. O próximo ano xa empeza a fame. Entón, a ver como facemos. Bueno, como facemos non, a ver que pasa. Pois probable é que acabe habendo moita morte. Ou a mellor non, a mellor xa non sei, cambian as cousas. Pero as cousas poden cambiar moi rápido. Xo vimos outras veces. Laida vai empezar xa bordar a un, non? Non, ao final non. Bueno, vale, pois vai empezar a bordar. Comprar o xardán a Alexandra, mi madriña, cantas tiradas nos quedan neste capítulo. Vale, pois ti agora tes que coller a roupa e colgar no tendal, senón non vale de nada. Teño medo a facer un ñique que quede outra vez embarazada, de verdade, que aparte agora que vai vir a fame non nos convén nada ter outra boca máis que alimentar. Porque, aparte, cando sexa eso o da fame, só poden comer unha vez ao día. E temos que vender todos os animais que teñamos e non podemos cultivar nada. Non pode... Vale, pois cando pase eso que quito os hierbajos. E así, pois, vai facendo
tamén a súa habilidade de jardinería. E despois que colleite todo, vale, teñen que ir cazar e todo, porque senón, mira, despois vai ir ela a cazar. E tamén mi madriña, a ver, usa, se tiran un 9 ou un 10, no, perdón, aquí, se tiran un 4, un 8 ou un 12, non pasan a seguinte. A ver, vou rolear por Aldán. Vale, pues Aldán nada. E ahora por Alexandre. Alexandre sí. Vale. Bueno. Imos alá. Que morte utilizamos? Meteorita. A de mono. Vapor. Que sei. Non estamos... Bueno, estamos no verán. Eu que sei. Ataque de moscas. Aceptar. Pero... Que pasou? Non me puxo tumba outra vez. Vale. A ver, dejar salir a Alexandre. Pero eu quería unha tumba. Bueno. Deixo salir. Limpo o galiñeiro. Recolle ovos. Esparce pienso, veña. Despois se podes ir dormir. Maior. A ver, que rasgo. Angelical, infantes idílicos y apacibles. Nunca desafían a la autoridad ni se cogen rabietas y no tienen reparos en hablar con desconocidos. Bueno. Vale, pues hai que facer un pequeno cambio de look. E agora volvemos. Imos desfacernos dunha destas cunas. E así ganamos uns poucos máis de cartos. Claro, temos que... Bueno, non sei se desfacernos delas. Bueno, unha boa guardar. Outra boa vender. Destas teño dúas. Bueno. Vou ter que poñer unha destas camas abaixo. Claro, porque... Non, mira, vai quedar así. Vou facer unha trampita. Se podo. Para que el poida dormir arriba. A ver. Cambiar nivel de habilidades. Trucos de habilidades. Movilidad. A aceptar. Vale. Vale, entón el agora xa pode ir dormir aquí, non? A ver, deixa mirar.
Onde vas? Bueno. Pero sí... Ay, Dios. A ver. Come. Y vai cazar. Porque imos necesitar toda a comida que poidamos. Bueno, pois xa estamos no 1315, o momento da fame. Vale, vou vos ler as normas como son. Vale, do 1315 ao 1317 é a gran fame. Entón, non podemos plantar nada. Debemos vender as galiñas, neste caso, porque non podemos alimentalos. Só podemos darles de comer aos sims unha vez ao día. E despois, en 1317, temos que rolear un dado de 8 para un dos sims para ver quen vive e quen morre. Se quitan un 3 ou un 7, morren. Cool. A ver, de 8. Vou poñer aquí. A ver, acciones, dar a cambio de simoleones. Todos. Venga, va. Me diré aquí, a ver. Vale, creo que hai. Que non teñan autonomía non poden comer que non teñan fame, claro. Claro que se comen agora é como super cedo, entón deberán comer máis tarde. Vale, pois que vai a dormir. Ainda que eu tamén entendo que aos nenos pequenos supoño que lles darían de comer máis que do que comerían os adultos. Pero bueno. Bueno, sería genial que durmieran hasta o día siguiente ás 10. Pero non creo que vaya a caer esa breva. Está a roupa pingando, non? Porque pon usada? Bueno, non sei. Non entendo nada, a verdad. Vai recolectar outra vez. Vale, pois vai chamar a comer. Para que veñan todos. Este é a familia así reunida. É que nin descansan ben, nin nada. Bueno, a verdad, é todo bastante difícil. Bueno, xa pasou un ano. Está a cousa fastidiada, en verdad, podedes ver. Todo o mundo ten fame. Pero bueno, temos aquí agora a Artur preparando unhas racións. E bueno, van comer un pouco cedo, pero pois todo o mundo ten fame, en verdad. Bueno, a pesar de todo, pois intentan fingir que todo vai ben, especialmente
polos nenos pequenos, non? Que non entenden moi ben por que non poden comer 3 veces ao día ou 2. E bueno, teñen que ir pouco a pouco sobrevivindo. Bueno, Breo foi ao monte cazar, bueno, recolectar máis ben, e conoceu a esta chavala que se chama Anne, que tamén estaba recolectando para a súa familia. E ao final acabáronse facendo amigos, porque, bueno, por desgracia tuvo que ir varias veces bueno, a recolectar e tal, e entón, pois nada, ao final están aquí visitándose e jijijajajijijis, non? Xa me entendedes? E vai intentar ligar con ela como potencial como potencial futura esposa. Están aquí á chuvia. Moi romántico non é, pero mira, teñen aí unha pequena barrerita. Bueno, pois mira, desta mala época de fame, pois pode salir algo interesante. E hoxe é o cumpleanos de Adrián, entón, pois, bueno, xa veremos se pasa a seguinte etapa vital, e logo mañán xa é o 1317, entón temos que rolear por todos. A ver, imos madriña, vale, imos rolear polo pequeno Adrián. Vale, pois Adrián ten que pasar a neno. Entón, se quita un 9 ou un 19, perde. Vale, vedes que lle acabo de dar, vale. A ver. Un 12. Vale, bien, pois pasa a neno. Non quita outra. Vale, a ver, fai un pis. Vale. Pero se che deixan que foras dormir, eu de verdade non entendo. A ver, dorme. E ti prepara un gruel, veña. Para todos. Mira, potato and onion soup. Bueno, a ver. Bueno, a ver se é verdad. Porque a mellor ao ser así especial non deixa preparar. Que están fatal. A ver, veña. Ti podes preparar algo rico. Veña, va. Oye, pois mira. Bueno, amén. Amén que prepara algo diferente. Me parece que xa acabou de comer, non? Vale, pois bañas a Adrián. E despois convertímolo en neno. E xa é unha cousa menos das que preocupa. Bueno, pois veña, dorme. E ti baña a Adrián, veña, va. Ai, despois tamén ela, Dios mío. Bueno, veña. Baña a Adrián, por favor. Vale. Niñez, veña. Bueno, pois fai pis antes. Vale, que aspiración lle dou. Pois ben, total, que máis dá. Pois agora, haz caquita de cabreo, me parece bien.
faite un gruel ou algo, veña. Oración de fiesta. Para que a túa muller poida dormir. Poden xogar. Hacer creer que el mundo es plano, pois sí, é algo moi medieval, en verdad. Moi medieval e, por desgracia, para algunha xente, moi actual. Bueno, pois xa estamos aquí no 1317 e aquí o noso adolescente vai facer... Bueno, continúa o Gruel, que o pai deixou a medias. Esta nena ten que usar tamén o baño. E... Vale, vas llamar a comer. E a ver si sobreviven todos a esta fame negra. Bueno, que coman primeiro, que total... Vale, este neno que veña a facer aquí un pis, que coma tamén. Despois alguén o ten que bañar, porque está un poquito mal. Que faz? Temos que rolear un dado de 8 e se teñen un 3 ou un 7, pois morren. A ver, vou dar aquí. Estase cargando, non lle dei a nada, Vale, a ver. Pois imos empezar por Artur. ¡Oh! ¡No! ¡No! Ai, a ver... Morre Artur. Vale, a ver... A ver, Ada... Estás de coña. Estás de coña. O sea, sobreviveu a 800 partos? Ada non sobrevive. A ver. Breo. Breo, sí. Adelaida. Despois é Adrián e Alexandra. Mima, o xa que queda... A ver, Adelaida. Adelaida, sí. A ver, Adrián. Adrián tamén. E Alexandre. Tamén. O sea, que morren os pais. Morren os dous, Dios mío. Claro, van a morir de hambre. Bueno, pois os pais non sobreviven á fame. A ver, ten sentido porque, bueno, como son os pais, pois quererían deixarlle máis comida, sobre todo aos pequenos. Bueno, pero a verdade é que me dá bastante pena, porque xa tiña cariño a Ada e máis a Artur, pero bueno, por desgracia é o que hai.
E mostrar aquí a Arthur. Está triste, normal, eu creo que xa se predice que algo vai pasar. E espero que non se me... que non se me lixe o da morte, porque eu quero ter morte por hambre. Eu quero ter a lápida de Arthur. Bueno, pues imos colocar a Arthur aquí. Arthur nacera no 1280, 1317. Moi triste, viudedad, muerte un ser querido. Claro, é viuda. E vai quedar Breo a cargo dos seus irmáns. Pero, bueno, é o que hai. Mi madre. Bueno, xa poderán comprar algunha galiña, a ver. Que limpa o galiñeiro. Polo menos non vai estar moito tempo triste. E bueno, ao día seguinte, mentres todos están dormindo, os nenos están dormindo, bueno, Breo despertou porque lle pareceu notar algo, como un presentimento, e aquí chega a parca, porque a nosa pobre hada vai morrer de fame. Porque xa bastante trauma tuveron o día anterior co pai, pero vai ser unha noticia moi desagradable, evidentemente. Pero, aí chega Adrián. Pois nada, agora xa quedaron solo os rapaces. Aquí temos a tumba de Ada. Imos a colocar ao dereito. Poñer o seu epitafio. Te dije que non funcionaría. Bueno, yo que sé. Nada, ahora Breo é o cabeza de familia.
ten que encargarse de seus irmáns. E nada, pois vai comprar unhas galiñas, que agora tenen cartos, por suerte. Unhas galiñas blancas e un galo marrón, veña. E nada, pois teñen que seguir adiante entre todos. Terán que superar este bache con todos os fillos, mi má que 6 fillos, 6, 7, 8, 9, 10. Teñen que pagar as facturas, é verdad. Bueno, breo, tócache pagar as facturas. Bueno, as facturas, o 10, non? Nada, bueno, pois ata aquí queda este capítulo así máis longo, repito, por unhas circunstancias personales, pois ata dentro de un mes polo menos non vou poder tense que casar, non vou poder gravar outro capítulo, pero para o seguinte será a boda destes dous. Será a seguinte xeración. Ver que tal vai. Bueno, pues nada, aquí nos queda este capítulo. Quedan todos un pouco tristes, pero bueno, é o que hai. Un saúdo a todas e a todos, espero que o pasarades ben. Vémonos para o seguinte. Chao.